Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hoxe, neste primeiro programa do ano, queremos facer unha recopilación das actividades máis singulares organizadas polo audiovisual galego ao longo do ano pasado. E queremos empezar falando do Conecta Plus, organizado por CREA, unha actividade que se desenvolveu en Pontevedra e que deu a coñecer os primeiros pasos dos proxectos que moi probablemente verán a luz ao longo deste ano. O pasado 24 de xaneiro, no Pazo da Diputación Provincial de Pontevedra, tivo lugar a edición número 10 do Conecta Plus, unha iniciativa creada para poñer en contacto creadores e creadoras con proxectos en fase de desenvolvemento, con produtoras tanto galegas como do resto de España e de Portugal, e que están interesadas en levalos a cabo. Conecta Plus é unha das actividades estrela que facemos dende a Asociación CREA, que levamos facendo esta 10ª edición. Temos tamén o Conecta Sin Plus, que leva creo que 14 edicións, son actividades que levan casi toda a vida aí. En este caso, Conecta Plus é unha actividade especialmente dirixida para poñer en contacto a guionistas e cineastas con productoras, que, bueno, digamos que Conecta, a primeira parte do Conecta é para puramente creatividade, traballo entre guionistas e cineastas, e este Conecta Plus está un pouco dirixido xa para poñernos en contacto con productoras como compañeiras de viaxe tan necesarias para os proxectos para sair adiante. Conecta Plus é unha iniciativa de CREA co patrocinio da Xunta de Galicia, a través de Agadic e da Fundación SGAE, en colaboración coa Deputación de Pontevedra, a GAG e a GAPI. Conecta Plus este ano é en Pontevedra, é o segundo ano que se fai en Pontevedra, o ano pasado foi en Vigo, anteriormente era casi sempre en Santiago, Coruña, e este ano en Pontevedra porque, bueno, a experiencia hai 2 anos en Pontevedra foi moi boa, en este caso temos o apoio tamén da Deputación, que nos cede este espazo maravilloso, e tamén cadrou, foi un pouco casualidade, que eleximos a mesma data que elixiron os premios Feroz, que están hoxe e mañá tamén aquí na cidade de Pontevedra, e en lugar de cambiar a data, por non cadrar con eles, decidimos que se convertira en unha fortaleza, e facer un pouco de sinerxia, e de feito aproveitamos algunha da xente que viu a recibir premios ou como candidatos aos premios, aproveitamos para que estén hoxe aquí con nós, entre as produtoras que están escoitando os proxectos galegos. Este ano temos 23 proxectos seleccionados, ao redor de 60 que se presentaron a convocatoria, seleccionáronse 23 por unha comisión de selección, que hoxe son os que participan aquí, son proxectos todos eles galegos, e do outro lado da mesa están escoitando produtores e produtoras que tanto son galegos, que tratamos de ter unha boa representación de produtoras galegas, hoxe están aquí produtoras como Portocabo, produtoras como CTV, Dani Freud de Matriuska, Anxos Fazáns de Sétima, Gaspar Berullón de Ollo Vivo. Bueno, temos unha nutrida selección das produtoras máis activas posiblemente do territorio, e tamén temos a produtoras que veñen de fora. Durante a tarde do día 24 tiveron lugar distintas reunións individuais entre os responsables dos proxectos seleccionados e as produtoras. Hai unha selección de productoras de diferentes tipos de cinema que poden sacar adiante proxectos como os que hoxe están aquí seleccionados, que tamén son proxectos moi heteroxéneos, hai un pouco de todo. A colleita deste ano temos dende comedia, series, terror, bueno, como casi todos os anos hai unha representación de diferentes xéneros, cine máis autoral, cine máis comercial, unha representación do que se está creando en Galicia. O ano pasado unha convocatoria na que se financiaron máis de 25 proxectos, case a metade deles estarán mañá amosando os seus proxectos a esta selección de produtores e produtoras, digamos que dando ese primeiro paso de facer público os seus proxectos. Entón, bueno, é
un complemento máis para este Conecta Plus que é a primeira vez que se fai en este formato, non? De pitch. Si se facía hai anos un pitch un pouco máis sinxelo, pero este ano pois temos 12 proxectos, non? Que van a amosarse aquí en este pazo da Diputación de Pontevedra. Falamos con algún dos organizadores, ademais das produtoras e con algún dos participantes presentes que nos contaron as súas experiencias. Soy Miguel Molina, productor de Jaibo Films, y estoy muy contento de estar aquí en Conecta Plus. Las sensaciones como que me gustaría coproducir todos ellos casi. A ver un poco la selección, pero el nivel es altísimo. He tenido la oportunidad también de ver todos los proyectos, todavía no me he entrevistado con todos, pero muy buen nivel, buena selección y con ganas de seguir ahora con más reuniones. Además coincide que justo estamos aquí en Pontevedra con un proyecto en Los Feroz, con una película documental que está nominada en el Arrebato de No Ficción, que se llama Saturno. La verdad es que en Galicia he tenido la suerte de coproducir varias obras con productores locales, y el cine gallego en la actualidad, bueno, tanto en la actualidad como en el pasado, lo veo de lo más interesante que se está haciendo en España. También por la evolución. Hace unos años, cuando empezamos nosotros, la animación era muy fuerte, luego pienso que la irrupción, por ejemplo, de una serie como Fariña, creo que nos hizo ver el cine gallego de otra forma, y con la llegada del nuevo cine y obras tan potentes como Asbestas o todo lo que hace Oliver Laxe, o sea, incluso Lois Patiño, ¿no? También ha rodado aquí, o sea, es que me parece como uno de los cines más interesantes, por lo menos para nosotros. Y me encanta cómo integran el costumbrismo local, el gallego, en el cine casi de thriller, ¿no? Porque siempre ha tenido una componente comercial muy interesante para nosotros, no tanto drama social. La verdad es que contentísimo de estar en Galicia, porque de Galicia me gusta todo. Piensa que yo vivo en Alicante, entonces justo las antípodas, tanto a nivel cultural como climático como geográfico. Y he tenido la suerte de poder venir bastante a Galicia, principalmente a Santiago y a Coruña, y nunca había venido a Pontevedra, y ahora estoy contentísimo y deseando que terminen las reuniones para probar la gastronomía local, que me parece brutal. Chámome María Teresa Pereiro, presento unha adaptación a longametraxe dunha novela que escribín, que me publicaron hai 2 anos, que foi gañadora do Premio Tiflos, que se chama El tiempo de la sal. É unha novela ambientada en Vigo, a finais do século XIX. Bueno, estou aquí probando sorte e sobre todo recibindo feedback, que ao final creo que é o mellor que podemos sacar de aquí. É a primeira vez que veño Conecta Plus, que me escollen un proxecto, e estou encantada. Chámame Cristina Bodelón, veño co proxecto de serie El papel de tu vida. Bueno, a experiencia está sendo moi grata, hai moi bo ambiente, o lugar é super bonito e, bueno, creemos que estes espacios son tan necesarios, non, para poñer en contacto os produtores todos os medios cos creadores, co cual agradecese moito e está moi ben organizado, co cual moi contenta. Eu son Nacho Pena, son Joan Bregua. Estamos aquí en Pontevedra para presentar A desaparición de aquí mesmo, que é unha miniserie de terror gótico con elementos de folk horror que basicamente trata sobre a desaparición dunha aldea nos anos 50, pero unha desaparición total, é dicir, desaparece a xente, pero tamén desaparece a aldea a nivel xeográfico, non se pode encontrar en ningún sitio, e, bueno, hai un personaxe de dudosa procedencia que encárgase de entrevistar aos únicos 4 sobrevivintes desa aldea. A experiencia aquí no Conecta Plus está sendo, como sempre, moi proveitosa para o proxecto, porque ao final o que recibes é moito feedback dos profesionais que aquí están, podes mellorar os teus proxectos a medida que vas falando con cada un deles, vas recollendo ideas e ao final o que consigues é fortalecer todo o que traías, incluso cambiar por completo a idea que tiñas de raíz. Entón, creo que é algo moi proveitoso para todos.
Eu son Alicia Úbeda e son directora guionista de Chorima, que é unha longametraxe sobre os apegos infantís, é dicir como a nosa relación cos pais condiciona a forma de querer despois as nosas parellas. Trata sobre como unha ruptura detona na protagonista o trauma de abandono co seu propio pai, entón vais achegando cada vez máis a iso. O Conecta Plus pois é fantástico, a segunda vez que estou, é un espazo que nos apoia moitísimo as novas creadoras, bueno, a todo tipo de creadoras, pero no meu caso foi como un gran impulso para a miña traxectoria, así que moi agradecida, moi contenta de estar aquí outra vez. Estamos aquí no Conecta Plus en Pontevedra presentando Sentinela da Lúa Carmesí, igual o coñecedes porque sai no Cinefilia. Bueno, agora mesmo como empezou como un proxecto audiovisual, estamos retomando agora xa co cómic debaixo do brazo e queremos que saia adiante principalmente porque hai unha carencia de mitoloxía galega como referentes audiovisuais, entonces queremos que haxa un referente audiovisual na mitoloxía galega. Eu son Ángela Andrada e son a guionista dos proxectos de Mamá Benidorm e de Rúa Barcelona, que casualmente son dúas longas que tratan a relación nai e filla. Mamá Benidorm, concretamente, é a historia dunha nai e unha filla que van de vacacións a Benidorm, que está inspirada nunhas vacacións reais que tiven eu cando tiña 10 anos. Rúa Barcelona pois é o reencontro dunha nai e unha filla xa máis de adultas e como empezan a coñecerse precisamente de adultas, non? Nunha relación un pouco distanciada que teñen. A experiencia está sendo super positiva, non só polo feedback, senón tamén polos contactos que podes facer con produtoras que son moi interesantes e, bueno, tamén por reencontrarte con compañeiros, que sempre está moi guai. Recomendaría totalmente a experiencia, de feito, independentemente no punto no que este o proxecto, non? Se é máis incipiente ou se xa falamos dunha segunda versión de guión, porque de feito é o meu caso, non? Un dos proxectos pois eu teño un tratamento e outro pois hai unha segunda versión de guión e aínda así creo que está sendo moi útil para os dous proxectos. En Galicia, cada ano celébranse moitos festivais, eventos, mostras de cine. E nós, esta vez, queremos destacar especialmente a Xozviga de Carballiño, que cunha nova directiva, con paixón e profesionalidade, volveu a recolocar no panorama audiovisual un certame histórico. Este ano seguimos apostando polo formato que comezamos o ano pasado, renovando a Xozviga como Festival Internacional de Curtametraxes. Non podemos ter un xeito máis especial de comezar o noso festival, ademais aquí na Vila do Carballiño, que é estreando a curtametraxe de Silvia Cachafeiro, As Maus da Pulpeira. Mala vida. Raciñas, que teña bo día. Buenos días, canto vas levar hoxe logo? O fermón é dentro, non é? Sí, é dentro. O viño poño que non. Bueno, Mira, a ver se lle vale. Vale, ya sigue cocido. Unha curtametraxe que se rodou o ano pasado aquí na Vila, ademais contando con actores e actrices locais e ademais profesionais do mundo pulpo, non? Que é algo tan vencellado aquí a nosa vila. Despois, ao longo da semana, imos ter proxeccións ás 5:30, 7 ás 8:30, xoves, venres e sábado, e traemos pezas de 22 nacionalidades, 32 pezas a competición, pois, bueno, de altísimo nivel, curtas que estiveron no Festival de Cannes, no Festival de Toronto, no Festival de Berlín, e ademais temos a sorte de poder contar aquí con 17 estreas en Galicia e con 4 estreas en España, ou seja que a primeira vez que se vexan moitas destas grandes películas vai a ser aquí na Vila do Carballiño. Pois si, hoxe se estrea As Maus da Pulpeira, a miña curta. A verdade é que é un honor estar neste festi, primeiro porque está no Carballiño, que é onde se rodou e de onde son as pulpeiras, entón que mellor que facer unha estrela mundial aquí. E despois tamén porque o festival ten unha trayectoria increíble e un nivel de competición bueno, espectacular, non?
Entón, bueno, poder estar rodeada de proxectos de compañeiros con tantísimo nivel, claro, é un placer, é un placer. A distribución das Mos da Pulpeira acaba de empezar, empezamos en setembro a enviar a algún festival e tal. Estes son dos primeiros que, digamos, que temos en época, e o primeiro no que queríamos estar. Entón, agora, despois de Xociviga, pues, presentouse a outros festivales que entendo a nivel internacional, que entendo que, bueno, pues, nos próximos meses sabremos se nos collen, se non, a onde va o proxecto, pero evidentemente para nós é moi ilusionante pensar que a obra vai estar en moitos lugares, porque tamén se fixo coa idea de dar a coñecer o mundo das pulpeiras. Entón, bueno, pues, canto máis lonxe chegue, máis xente o vexa, pois millor, non? Máis interesante. Hoxe, despois do pase da curta, despois da estrea, imos ter un coloquio bueno, onde van a estar os actores, membros do equipo, bueno, onde o público vai ter a oportunidade de preguntar polos procesos, pola historia, pola creación. Entón, bueno, sinto que vai ser moi especial poder compartir tamén esa parte que normalmente un non pode compartir dun filme co público, non? Entón, bueno, moi guai, moi feliz. Sí, a aposta do ano pasado o que deu a relucir un pouco é que foi un acerto, non? Que foi un acerto cambiar este formato, renovar, intentar achegarnos pois a novos públicos e de novas maneiras, non? De outros enfoques. Ao final a Xociviga leva moitos anos mudando, moitos anos perdéndose, e o darlle unha identidade clara e propia e ter unha vía pola que traballar e seguir en liña recta cunha folla de ruta, pois notase moito tanto no propio festival como na resposta do público, que é moito máis positiva. Festivais como Xociviga son super necesarios porque son festivais de curtametraxes e creo que tamén ten que haber un lugar para isto, non solo para curtametraxes. Hai moitísimo nivel, como xa dixen antes, neste festival. E en xeral, as curtas poden ser pezas de arte espectaculares, non ten que ser sempre unha longa ou unha serie o que a xente ve, non? Isto tamén é un formato, é un formato breve, o que tamén hoxe que non hai tanto tempo, pois ter a oportunidade de ver formatos breves pois é tamén moi interesante. Pero en concreto o Xociviga, que ten 40 e pico anos de historia como a festival, e que agora o retomaron, o sea, o colleron uns chavales novos de aquí do Carbaíño, ha dado unha volta increíble de calidade, é un sitio onde un quere estar, non? Co seu proxecto, é moi atractivo estar aquí. A nosa idea é continuar con este formato que está funcionando, cada ano imos facendo pequenas melloras do que vamos analizando, ademais o que máis nos gusta prácticamente do noso festival é que integramos o voto do público, entón os espectadores poden participar de xeito activo, entón desa maneira podemos ter un pouco unha noción de como o público recibe a nosa programación. O ano pasado foi moi positiva, a media global foi de aproximadamente un 7,8, todas as pezas tiveron notas superiores ao 6, a maioría rondaron o 8 alto, entón, bueno, foi un absoluto éxito. Nada, convidamos a todo o público da provincia de Ourense a que nos siga nas nosas redes sociais, na nosa web, Xociviga, xociviga.com, @xociviga, para, bueno, enterarse un pouco da nosa programación, das nosas actividades que intentamos facer ao longo do ano máis aló da semana do festival e das ediciones futuras que, como xa estamos vendo nesta segunda edición, van medrando e medrando cada vez máis. O ano pasado, Agapi cumpriu 30 anos e nós queremos volver a recelebrar ese acontecemento volvendo a ver unha das múltiples actividades que a asociación organiza ao longo do ano. Ola, sou Mónica e hoxe estamos no TIC EIS de Lugo da man de Agadique e Agapi no seu marco das xornadas da produción independente, unhas xornadas que se levan a cabo en todas as provincias galegas para coñecer de primeira man o traballo do audiovisual galego. Nesta ocasión, os convidados son Suso López de Gaita Films e Simón Saibén de Nove Olas.
A Axencia Galega das Industrias Culturais, a través da Asociación Galega de Produtoras Audiovisuais AGAPI, puxo en marcha as xornadas profesionais a produción independente galega, unha iniciativa dirixida ao alumnado das universidades e escolas de imaxes e son de Galicia. Segundo as respostas de outras veces que a AGAPI ten levado estas iniciativas a centros escolares e agora mesmo está levando a persoas máis adultas, a experiencia é moi boa. O alumnado queda encantado, descobre un novo mundo que ás veces igual nin se plantexaban esas saídas que ten. O audiovisual galego está vivindo un momento moi bo, tanto en recoñecementos en Galicia, na nosa terra, como no resto de España e tamén a nivel internacional, o que fai que tamén cada vez o alumnado se sinta máis involucrado e como motivado a estudiar neste eido. O obxectivo é achegar o sector audiovisual ás novas xeracións, da man de profesionais de referencia da produción, dirección, guión ou animación. Esta non é a primeira vez que a AGAPI pon en marcha unhas xornadas para chegar ao audiovisual ao alumnado. Antes era en institutos, agora en persoas xa máis encamiñadas hacia o sector audiovisual. En todas temos a mesma resposta. Aos nenos e nenas, cando é ao principio, descubren un mundo que non tiñan. E agora, os que xa están máis enfocados ao futuro audiovisual, ven que é posible traballar na súa terra nun sector que cada vez está máis en auxe. Estas xornadas son unha aposta polo audiovisual galego como sector do futuro, pola presenza feminina en cargos de responsabilidade e polo galego como lingua vehicular no sector. Profesionais que contan cunha extensa traxectoria fan que o alumnado coñeza os seus traballos, o desenvolvemento dos seus proxectos e tamén os seus éxitos tras os que se agochan moitas horas de implicación para ver materializado un soño. Estar aquí en Lugo na Escola de Imaxe e Son, bueno, para min é algo guai porque sendo lucense, sendo meirego, aínda que non estudiei aquí, pois xa tivemos os nosos contactos desde fai moitos anos, pois é algo especial, non? E despois, pois, poder dirixirte ás alumnas e aos alumnos contándolles un pouco da experiencia que un vai acumulando no traballo como produtor executivo, que era, ao final, un pouco digamos, o fío conductor da charla, pois sempre é unha experiencia agradable. Vin aos rapaces bastante atentos, eso sí, pouco participativos, pero é normal. Eu, cando era estudiante, tampouco era demasiado participativo, nin siquiera demasiado atento. E, bueno, do que lles estiven falando foi un pouco da nosa traxectoria, ligándoa, sobre todo, as funcións de produción executiva ou intentando facerlles ver que a produción executiva abarcaba a grandes rasgos ter un pouco de coñecemento e control sobre todo o que engloba a un filme. Espero que lles parecese interesante, que sacasen algo en claro e que, bueno, que cando queiran volver a contar comigo daqui da Escola de Lugo, pois que volvan a chamarme. Kraken Media, Phaeton Films, Fílmica Galaica, Séptima, Indígena Films, Gaita Filmes ou Nove Olas Producións son algunhas das produtoras involucradas nesta iniciativa. E agora imos a repasar xuntos as películas programadas na carteleira do cinema comercial.
Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni!